Ola, boas. Eu son Leo Bello, de quinto curso, e vou entrevistar a Manola, Hola. unha mestra de matemáticas do Seixo de Reinas de Salva. Bueno, en matemáticas e máis cousas, pero sí que levo o ambiente de teorema, sí. Que tal estás, Manola? Pois mira, estou moi ben, porque foi un día así moi bonito, e así a teu lado, falando contigo, pois genial. Que che gusta facer nos teus ratos libres? Que me gusta facer? Pois mira, me gustan moitas cousas, a verdad que eu non solamente podería decir unha. Pois mira, gustame moito todo o artístico, me gusta moito ir ao teatro, a ver unha película ao cine, me gusta escoitar música, me gusta pasear. Casi era mellor preguntar o que non me gusta facer. Por que quixeches ser mestra? Pois mira, quixen ser mestra, en realidade eu quixen sempre ser abogada, porque me gusta moito defender así a xente. Pero, bueno, pois por determinadas razóns, ao final non fixen dereito e fixen magisterio. Entonces, os meus pais tamén eran profes, a miña tía, entonces, bueno, na casa sempre se respirou eso de ser profes, non? E, pois, a mí gustoume tamén. E dixen, bueno, pois vou estudiar magisterio, a ver, que tal se me dá isto? Che gusta? Sí, gústame. A ver, é cansado moitas veces, hai cursos que son diferentes, hai cursos millores, hai cursos peores, pero eso como en todas as profesións, non? Hai anos que estás máis contenta, outros menos, depende das circunstancias, pero bueno, sí que me gusta, sí. Senón non estaría tanto tempo, Leo, que levo moito. E se non foras mestra, que serías? Pois mira, se non fora mestre, probablemente o que che decía antes sería abogada, ou se non incluso pois sería algo artístico, é dicir, pois a mellor actriz, gustaríame tamén, porque na casa levamos así, non sei, algo artístico sí que sería. Cando eras pequena, cal era o teu xogo favorito? Pois mira, eu realmente cando era pequena tiña moitos xoguetes, o sea, tiña bastantes xoguetes, pero coas bonecas non xogaba moito, o sea, gustaba meter ali os vestidiños, cambiaba os vestidiños e tal, pero tampouco xogaba moito. Gustábame moito o xogo de maxia, que tiña magia borrás, e gustábame tamén iso de o tricotar, que era para tejer bufandas, cousiñas así. E gustábame moito o maquillaje da señorita Pepis tamén, que era un busto de unha muñeca, e ti lle podías pintar, maquillada. Que debuxos da tele vías ou non te gustaba máis estar xogando fora cos teus amigos? Bueno, a ver, cando éramos pequenos sí que xogábamos bastante fora, a verdade. Incluso, quizá máis que agora, non? Porque estábamos como un pouco máis libres. E aparte eu, os primeiros anos da miña vida os pasei en Carreira, porque vivía en Carreira. Entón ali, pois íbamos ali ao patio do cole, que era onde vivíamos, e estábamos moito fora, íbamos coa leiteira a repartir o leite polas casas, e por aí. Pero bueno, sí que me gustaban os debuxos tamén, sí, sí. Viches alguna vez o Xabarín Club? Home, sí que o vin, pero xa o vin desde adulta, es decir, porque o vían os meus fillos. Fixen un carné de Xabarín Club, estaban socios, eran de Xabarín Club, e os veía con eles. Pero de pequena non, porque iso xa fai relativamente pouco. 1980 e algo, non? Non, foi máis tarde, o Xabarín Club. 1994. Non sei, pero sí, eu xa era unha moza. Tiveches alguna vez mascota? Pois mira, así como mascota, tivemos un gatiño, vale, tivemos un gatiño na casa vivindo con nós, que despois se morreu e nos deu moita pena, e tiñamos tamén un canario que cantaba moito, e despois tiven eu unha cadeliña tamén, pero bueno, mascota, sí, tivemos animaliños que cuidábamos e que nos gustaba ter con nós, pero, bueno, sin máis, nos duraron pouco, a verdade. Cando eras pequena, a que colexo iba?
Pois eu cando era pequena fun ao grupo escolar en Ribeira. E despois xa fun ao instituto. E despois do instituto xa á universidade en Santiago. E aquí todas as preguntas. Adeus!